Falamos de fútbol como todos os luns en Radio Culleredo con Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Que tal, compañeros? Moi bo día. Hola, bo día. Aquí andamos. Buenos días aos dous. Eu estou enfadado. Vos estades enfadados? Non, enfadados xa non. Porque resignados, máis ben. E ti, Blanco? Algo sí, porque esperaba un pouco máis de ambición por parte do Depor, ¿no? Entonces, pues bueno, te ves un pouco defraudado de perder xa esa segunda posición e o ascenso directo. Entonces, pues bueno, pero non se gusta moito. Ainda como comentabades o outro día que entraba dentro da lóxica perder en Burgos. Non, sí, eu non. Bueno, home, perder non, eu decía que, bueno, era bon empatar, sí, pero sí. Se empatou. Pero que pasa que os de arriba non ceden, a pesar de que claro, o Racing empata así o Almería, que é o que se pode arrebatar a segunda plaza, ves que se vai como un cañón, pois entonces claro, o que pasa que hasta ahora a segunda plaza dependía directamente do Depor e ahora xa tens que volver outra vez a esperar a ver se pincha o Almería. Blanco, a ver, eu que sempre sou crítico co Depor, efectivamente, é dicir, se o Depor, como me decía un compañero esta mañá, me decía un aficionado tamén, sí, nos quitaron un penalti porque para min é clarísima a actuación arbitral, para min deliberada, pero bueno, eso é outra cuestión. É unha, como digo, é unha confabulación judeo-masónica, ¿no? Pero sí é certo que o Depor, que o veño denunciando toda a tempada, faltalle vidilla, faltalle sangre, non? Sí, bueno, penso que sí, que lle falta, como eu decía antes, esa agresividade que ten o Racing. De ambición, chámalle fame, chámalle coraje, chámalle, pero sí que é verdad que lle falta esa chispa. Eu que sigo moito o fútbol da segunda, ves xogar ao Racing de Santander, o Almería, ves o mismo Castellón, ou os que llevan aí... O Burgos, Fernando, esa fin de semana. O mismo Burgos, claro. Entonces, bueno, ves que efectivamente non é que melloren moito no xogo, que ti dices que superen o Deportivo, pero sí que a disputa de balón, os duelos, todo eso, casi sempre salen vencedores o equipo contrario. Quizá polo tipo de xogador que ten o Deportivo é que ha fichado así, que non queren a mellor xente peleona ou que vayan aí ao encontronazo e ao choque. E para unha vez que saltan arriba de cabeza e pitan penalti, pois depois é mellor non ir. Vamos a ver, acabas de mencionar, e eu, sinceramente, independentemente que o Depor tiña que ir con outra ambición, si ti, como decía Cruyff, o fútbol é meter máis golos que o contrario. Si vas así, gañas todos os partidos, ou polo menos si tes calidade. Pero vamos a ver, ese penalti, para min, Fernando, é un escándalo. Ou non? Xa, claro. Pero, bueno, a veces é que o veñen reclamando moitas veces que ahora, pois, moito máis, que van a cada partido 7 árbitros con incluídos os do VAR, 7 ou 8. Entonces, outro día decía Guti, o dice Fernando Sanz, xente que foron profesionais do fútbol, e que eu penso e estou de acordo, que ao mellor, incluso no VAR, tiñan que empezar a meter algún exxogador, e que eu vexo e teño relación con moitos árbitros, vexo que a maioría pois non han xogado nunca o fútbol. Ahora empezan algúns que xogaron a mellor en preferente, en ligas comarcales, porque, bueno, ahora hai o que ten un pouco de idea e o que predomina é saber idiomas e ter unha carreira. Por certo, Blanco, ahora que mencionas, perdón que te interrumpa, que non o comentamos aquí nunca, pero hai un árbitro, bueno, un linier que daqui da Coruña que vai ir ao Mundial, creo, non? Sí. Ese rapaz, se non me equivoco, de noviño, xogaba no Orillamar, creo. Sí, xogaba no Orillamar, sí. Ti igual o coñeces moito mellor que a min, eu xa non sei máis, E agora hai rapaces que eu conozco tamén que, bueno, que xogaron no Ural, concretamente, e a nivel de preferente, que están facendo moi boa carreira en terceira, e máis, un deles que é o primer ano en terceira división e xa foi ahora para as probas de ascenso a segunda red, o sea que, pero sí que é verdade que ao mellor en cada mesa do VAR, que ao mellor en primeira división que empezaran a meter
a un xogador destes, pois ao mellor, pois eses que están no tema das tertulias e que coñozcan tamén o reglamento, porque non todos os futbolistas coñecen o reglamento, que hai moitos que ainda non saben que no fora de banda non hai fora de xogo. Sí, pero que metes a Morientes no bar dun partido do Atlético Madrid ou do Barça, ou do Albacete ou do Zaragoza, que tamén xogou ali. É complicado. Por decir un nome, o azar, Pero igual que os árbitros non poden pitar aos da mesma provincia, pois aí tampouco. Claro. Que meter ahora falan de que si o que lle pitou ao Depor xa o fastidiou en outra ocasión máis, que non sei si falan de que si ao mellor o deixou unha novia aquí na Coruña e ten unha rabia que non o pode ver. A ver, Blanco, esa historia temos que coñecela, Blanco, hai man negra ou non? Ti que crees? Sinceramente, o digo sin facer unha polémica por facela. A min hai certas decisións moi flagrantes ao longo da tempada que a mí me fan pensar un pouquiño mal, que seguramente non, home. Eso lles pasa a todos os equipos. Non estou de acordo. Sí, sempre lle pasa ao Depor. E encima non ten ambición, non ten sangre. Fernando, ti como ves? Mira, hai mala, o sea, pode ser que non haya mala fe, pero sí que é verdade, porque iso ten todo o mundo, porque non solamente nos equipos de fútbol, porque a veces pasa co tema dos fillos, sempre tes un favoritismo hacia un, e hai equipos que che caen mal, pois eso nos árbitros pois pode ser normal, pois porque non che atenderon, porque en un momento dado pediches unha cousa e non che a concederon, e sin embargo hai outros que teñen unhas atencións que ahora está prohibido, pero antes iba incluso a recoller o aeropuerto, levaban ao restaurante, ahora eso teñen xa máis controlado porque os de primeira cobran 300.000 euros e xa non necesitan Perdón, canto cobran, dis? 300.000 euros. A repartir entre todo o equipo, claro, supoño. No, solamente o árbitro. Os outros teñen o seu sueldo. Eso solamente para o árbitro principal. Onde hai que estudiar eso? Sí, que é verdade que non antes, a maioría dos árbitros, o dice moitas veces, e incluso ahora o Urizar Pitarte, que tiña 7 empresas, que tiña non sei canto, que traballaba para... Entonces ahora teñen dedicación exclusiva. Me digo eu. Pero eso é o sueldo que están cobrando. Entonces, quer decirche que... E pitan así. Pues bueno, e a veces pues cometen eses fallos, eses erros. Pero a elles que máis lles dá se xa teñen a vida asegurada, lles dá igual equivocarse. E logo, como os teñen tan asustados e hai tan poucos en cada categoría, me refero que dices a nevera, pero é que o meten un partido a nevera e o seguinte xa está pitando outra vez. Entonces, que castigo ese? E o sueldo creo que non lle tocan. Entonces, pues bueno. Carai, se lles tocaron os soldos espabilaban, Claro, deixa unha semana de viaxar, pero sí que a pregunta que ti facías, sí que efectivamente, pois por algún parentesco, porque lle cae ben, ou porque canta xente hai que dice, pois é que a min o Depor desde o Super Depor me cae fenomenal. A nivel de xiareiros e xente de toda España, pois cos árbitros pasa igual. Pois igual a igual non lle cae ben, porque non é a primeira vez que o perjudica. Que perjudica, efectivamente. Bueno, pues hai que investigar eso da novia que o deixou, que era de Coruña. A ti te gusta o salseo, que te gusta. Temos que encontrar esa muller e que nos conte que pasou aí para ver se entendemos un pouco as razóns de por que non vai ascender o Deportivo. Bueno, vamos a ver. Ao Deportivo lle faltou ambición. A mí me parece que estaba xogando ben, pero lle falta esa sangre. Pero o Deportivo, últimamente, os partidos plantexaos ben en canto ao xogo. Lle falta o que diste gol, pegada. Sí, bueno, é o que vimos reclamando durante toda a temporada, ¿no? O sea, a diferencia cos equipos que van arriba é tremenda por parte do Depor, ¿no? A prova delo é que hai unha diferencia, pois, como de 20 goles, que pode ter o Racing de Santander ou o Almería. Eu onte estuve vendo o Almería e iso, o sea, o meter 4 goles fora da casa, iso é o que lle pido eu ao Depor, no? De que fora ten que ter o que estamos falando, máis a ambición. Ti ves ahora o Castellón, lle mete 2-3 o Malga, 3 goles fora da casa. Ves o Almería, mete 4. Ves o Andorra, que está aí para meterse, que un dos que teño medo cando veña Riazor, mete 4 fora da casa o Leganés. Ves o
o Eibar, que se vai meter aí, mete 3 fora da casa. Eso é o que lle pido ao Deportivo, que non cando meta un gol, que se arrugue, que se cerre, que veña para atrás e que non acabe de matar o partido, e ter un partido tranquilo e ver que non hai problemas e que podes facer os cambios xa con certa tranquilidade, sino que Cholo Simeone está mete un gol e estás temblando, que nun balón parado, cun penalti, cun córner, e che compliquen como así foi en Burgos, e tal cual. Cholo Simeone style. Bueno, e como vedes o que queda para o Depor? Digo, agora entramos no tema do Madrid. O Deportivo, precisamente mencionabas aí un momentiño, Fernando, ao Leganés. Este venres xa, a 6:30 da tarde, o Depor terá que facer os deberes, porque se xa non gaña este partido, para min vai ter moitos problemas, non só para o ascenso directo, para non perdelo, senón para non complicarse o playoff, porque están todos, pois fíxense, o Racing con 69 puntos, pero que o Depor ten o Almería 67, Depor 65, Castellón 64, Burgos e Eibar 61, e fora, pero con opcións, Málaga, Las Palmas con 60, Andorra máis... Las Palmas que xoga hoxe. Sí, con un partido menos, sí. E Andorra xa con 55, pero bueno, o Depor que vai afloxando e Andorra que veña aquí nos pinte a cara. Bueno, o Depor non pode perder máis puntos. No, eu onte suben vendo o Leganés, porque sempre me gusta ver o equipo que se vai enfrentar o próximo o Depor. E a verdade é que é un equipo que non sei se incluso se non descenderá. O sea, botaron a Paco López cando iba gañando un montón de partidos tanto na casa como fora, nombraron a este adestrador novo, e ayer, para min, o equipo, desde logo, me deu pena. É un partido que, si por moi pouco que lle salga ben, vamos a falar dunha goleada a favor do Depor. Non te preocupes, 4 ou 5. Espabilarán aquí, non te preocupes. Iba a comentar porque, bueno, é un equipo que gañou, como digo, solo 4 partidos fora, pero 3 os gañou con o adestrador que votaron, con Paco López. E logo, aparte, me deu a sensación ayer de que o equipo xa está hundido ou desahuciado. Non sei que lle pode pasar, porque 3 xogadores se autoexpulsaron. Non sei se é para limpiar ou non queren viaxar a Coruña, porque Fixé, Girau e Marvel, que era do Real Madrid, pois provocaron a quinta tarjeta para non vir a Riazor. O sea, é unha cousa que me chamou muitísima atención. Están preparando romper a racha aquí, porque todos os equipos rompen a estadística con o Depor. Non sei, o Depor, por exemplo, me parece que ten 6 con tarxeta amarela. Non sei se hasta ahora van levando bastante ben, pero que se caigan 3, que para min, que bueno, pois o partido do Depor damos por perdido. Vamos a limpiar de tarxetas e nos vamos a centrar no que nos queda de calendario. Outra cousa non me explico. O Gallá Blanco, porque ti decías que o Depor era o que tiña o camiño máis fácil dos que estaban arriba. Vamos a ver, lle queda agora o Leganés, que a mí me parece un caramelo envenenado, como di o outro. A seguinte visita é a Cádiz, que o Cádiz está en horas mortas, pero ficharon a Idiáquez e a Lucas, e eso xa sabemos o que significa, que nos van a meter un gol os nosos. Eso, no. Eu teño clarísimo que sí, que o Depor vai caer. Sí. Estamos falando de dous perdedores. Hai equipos que están desahuciados, un deles é o Cádiz, un deles era o Mirandés e casi nos gaña aquí, que non, bueno, pero que magnífica remontada, que non falamos dela, que non comentamos o partido, que foi o lunes pasado. No, mellor non comentalo. Bueno, home. Claro. No, a ver, lle queda un partido, un calendario difícil. O Cádiz, a seguinte saída sería, creo que a penúltima xornada contra o Valladolid, que tamén vai mal. Pero é que non se vai xogar nada aí o Valladolid. Pero lle dá igual, a afición non lle podes pedir eso, a afición non lle importa eso, e tira dos xogadores, e todo o Depor non é un equipo, é blandiño, e entón os outros se crecen polo nome do Depor, e por encima, se ves que os xogadores do Depor non te dan unha patada, dices, bueno, pues coa miña afición me subo, veño arriba. É un dos rivais que lle quedan ao Depor, que máis medo lle teño o Andorra. O Andorra é un equipo que, aparte, fora da casa ten que vir a Riazor. E a Las Palmas, non? Xoga espectacular, e ayer lle meteu 4 xogando fora. É o equipo que máis gaña partidos fora da casa, me parece que leva 10. E ali en Andorra nos pintou a cara, Entonces, para min, o que lle teño máis medo a Andorra que Las Palmas.
Eu lle teño medo ao Depor. Porque se o Depor sae como o equipo que é realmente, non con a ambición que non ten, que lle transmito ao adestrador. Se o equipo sale a comerse os rivais, como fan os demás, o Depor ten equipo para eso, para gañar a Liga. Pero non hai capacidade. Hai outra cosa que a min tampouco me gusta nada, é o tema de que poñeose a prensa, ademais, a de Galicia, que decía que non repiteu a alineación nos últimos 24 partidos. O sea, o Depor, tendo a todos dispoñibles, porque excepto Mella e Jeremai, que estiveron lesionados, os demais tendo todos, entonces hai cousas que a veces 3 ou 4 cambios, o último día, o meter a Barce de descanso ao Logroño, non acabo de entendelo. O sea, cando a maioría teñen un 11 tipo, podes ir rotando por tarxetas ou xente que este cargada por cansancio e tal, pero o cambialos e logo para poñelos outra vez no minuto 60, eso sí que non acabo de entender. O para meter a Cristian Herrera, por exemplo. Cada partido nos sorprende con 2 ou 3 cambios. E que te pareceu que meter a Herrera no último partido na casa? Bueno, a veces eso son cosas de vestuario, o sea, son xogadores que, pois o mismo que meteu a Grajera, a veces son cousas que para manter o vestuario un pouco unido, o mismo que trataron de arropar, Jeremai lle brindou o gol a Patiño polo fallo garrafal que non o ten nin un infantil do Portazgo. Entonces, pues bueno, dice, pues lle vou a dar 3 minutos para manter o vestuario, que non haya xente encabronada. Sempre eu que asisto a moitas charlas de adestradores, a maioría deles profesionales do fútbol de primeira e segunda, dicen que a maioría dos xogadores que en enero non xogan habitualmente, esos xa se desentenden do equipo e van por libre. Claro. Para telos enchufados, claro. Eso é unha forma de telos enchufados, lle das 2 minutos, o tes contento e volven a xogar, volven a estar aí enganchados e non che rompen o grupo. Sí, pero ten o efecto contrario. Mais os necesita. Pero ten o efecto contrario, Fernando, porque, por exemplo, con Patiño lle quita ritmo a Barcia, lle quitou o ritmo completamente, porque un día tuvo un fallo gordo, o castigou, porque clarísimo, porque o quitou das alineacións este ano, e despois lle falta ritmo. Patiño saliu, que xa o tío é lento, saliu pero totalmente fora do partido, fora de ritmo de competición, e así lle foi no partido de Huesca, fatídico xa, que nos vamos a acordar moito. O que teño claro que sí que efectivamente o que ten o fallo pode castigar, como foi a Barcia, que efectivamente o castigou, pode castigar a Patillo, pero que sí estou convencido que Antonio Hidalgo rencoroso non é. O sea, che pode castigar un ou 2 partidos, pero o seguinte está xogando aí, porque o demostrou con Barcia, lle dá titularidade, Patiño seguro que volva a xogar, pero bueno, ahora mismo quizá para que non lle silve a grada, pois non creo que a Patiño lle silvase a grada de Riazor. Eu penso que o contrario, se o chega a deixar salir contra o Mirandés, se iba a levar unha ovación, estou segurísimo, Bueno, as redes sociales, que eu tamén as vexo, non decían así. As redes sociais hai moito energúmeno. Hoxe fan moito dano, que moita xente profesionais se teñen que desconectar delas porque lles afectan mentalmente. E Patiño é un tío moi sensible, xa mira pues, a crise, digamos, persoal que lo admitiu, que cando chegou esa falta de adaptación, pero eu estou seguro que o grande público de Riazor, a grande maioría, a Patiño recibiría con unha ovación, pero bueno, que eu creo que non o puxo por eso, máis que por castigo, por medo por protexelo, vamos. Si ti tres puntos xa prácticamente asegurados, che comete ese erro infantil, non creo que cando salga Riazor vayan a aplaudir. Pero non creo que se ensañasen moito. A ver, é que non é peor. Bueno, a ver, é un fallo moi flagrante, ok. Pois mira o de Ferllo a semana pasada, por exemplo, ou de calquer dianteiro que falla sol coa portería vacía, que ocurre en cada partido. Pero eso é incapacidade, que non das máis, pero o de Ferllo foi sobrada. Bueno, o de Ferro foi, pero da igual, a consecuencia é a mesma. Son o porteiro do Depor, son estupendo, me ficharon porque son un magnífico, que las cantadas que ten é por eso, porque se ven arriba. Sí, porque vai de sobrado, sí. Patiño confiou na súa capacidade, quiso controlar, é un erro para min de novato, si queres un pouco, que non o é, pero un erro un poquinho de xove. Pero ese tipo é que un central de 35 anos che fai o mismo error, é capaz de facelo. No. Sí, home, sí. Con 35 anos das un patadón, que sí. Pablo Vázquez non tivera tido ese
se non o botaran. Ese gol non o encaixamos con Pablo Quen Vázquez, sabe, pero bueno, xa entrar o botaron fora. A ver se o Deportivo lle vai ben, porque o vai necesitar que os árbitros sexan normais, e o Deportivo necesita ambición. Que necesita o Real Madrid, Blanco? O Real Madrid necesita gañar, pero este ano xa ten complicado. Sí, Está claro. Entregou a cuchara. Esta fin de semana pasada o Real Madrid non conseguiu máis porque ten os brazos baixados, Fernando? Sí, eu penso que sí, é o que falamos moitas veces, pero non o Real Madrid, sino calquer equipo. Eu antes estuve vendo o Fabril co Valladolid en Abegondo, o Valladolid Promesa, entonces, oye, Tite, en este caso é o contrario, pero me refero como o Fabril é campeón. Sí. Levaba 20 partidos sin perder. Entonces, chega aí, lle fan o pasillo, xa veñen de varias festas, varias recepcións, varios... Entonces, bueno, pois pues da igual, xa saben que son campeóns. E o Madrid ve que ahora mismo o Barça é inalcanzable nas jornadas que quedan pola diferencia de puntos, está tratando de cubrir o expediente, pois a maioría para chegar ben ao Mundial. Logo ten a polémica de Carvajal, que si Carvajal sí, Carvajal no, que eso non lle debía de facer, eso no vestuario tampouco senta ben. Están, penso que prácticamente desexando que acabe a Liga, porque senón non é normal que aí a última hora de empate o Betis cando ten o partido controlado e os minutos que faltaban, pasa que a xente, os equipos, pues bueno, mentalmente sí que te relaxas porque non xogas para nada. O sea, a Champions a tes asegurada, a Liga a tes perdida, me refero na clasificación, e dices ti, pa que xogo? Pois que non me den unha patada e me lesionen e me vayan a fastidiar o Mundial. Como diría aquí San Pedro, pois o domingo teñen unha oportunidade de resarcirse porque xogan en casa, xogan no campo do Español, que tradicionalmente digamos é un campo amigo, polo menos é o que di San Pedro, non sei o que di. Sí, porque é como dice San Pedro sempre do Atlético de Madrid contra que xoga co Barça, que lle poñen alfombra, pois aí no Español é igual, poden salir os dous xuntos da man que sí, pero vai ganar o Español. Mira, este domingo vai ganar o Español. Porque o Madrid lle vai deixar, non? Por varios, eso foi o primeiro. Pero por varios motivos. Unha, porque o Español aínda non ganou un partido no que va de ano. Estamos en maio, e así xa alcanza a salvación definitivamente. E outra, porque así o Barça xa é campeón este domingo. Non temos que ir al Campo Nuevo. Pero a Madrid non lle gusta eso. Sí, pero lle gustaría menos ter que facer o pasillo. Claro, pero xa así xa é campeón este domingo, a semana que ven, o día 10. Pero o pasillo teñen que facer igual. Non teñen por qué. Yo vai facer o pasillo ou non, San Pedro? No, por mí, se me preguntas a min, por min non. Pero por qué? Eu fago a calquer outro equipo, incluído o Atlético Madrid. Incluído, dice. Incluído. Pero eses, non. Señores do Atlético de Madrid, benvidos ao teléfono de aludidos de Radio Cullerada. A eses, non. Pues non. a mí me parece que por principios e por finales. É unha norma de deportividade. Quen é o campeón hai que facer non o pasillo. Non é unha norma. Eu faría ao Celta, me dolería, pero se eu estou nesa situación e o Celta gaña a Liga, eu fago pasillo. Bueno, pues me parece moi ben. E eu son non anti-Celta, pero teño a rivalidade de sempre e son moi en eso soy moi hooligan. Pero o pasillo hai que facelo. Non hai que facelo. É como para min, sí. É como de tirar o balón fora cando hai algún xogador que eso é outra cousa, porque hoxe o marca o árbitro. Non, a día de hoxe casi que sí, como se foran rapaces de 10 anos, pero non debería ser, non debería ser así. E non hai por que tirar o balón fora, porque xa non sabes cando están finxindo e cando é realidade. Bueno, pero para eso está o árbitro. Hoxe en día eso cubre o árbitro. Xa. Pero outro a mí me parece como dos himnos, que precisamente estes días, veía nas redes sociais, Fernando, tío sabes, Banco, o tema desa recollida de sinaturas para expulsar os clubes nos que se pite o himno. Pois fíxate que a min vou ser un pouco abogado do diaño. Non estou moi de acordo, porque un clube non ten culpa de que haxa energúmenos que piten o himno nacional. Non sei como vedes vos. Fernando Blanco, ti que pensas? Home, eu penso que non me parece lógico, desde logo, e aparte, pois outros países que adoran a bandeira. Se ti non queres participar na Copa, estás moi libre de coller e decir, xa antes de que empece, eu renuncio á Copa porque
non quero ser partícipe dese circo, me parece moi lógico, pero que despois o que vas arriba a recoller a copa, que este lle dou a man, outro non, polo partido político, o tema das bandeiras, eu a verdade non o vexo nada ben. Ti eres moi libre de coller e dicir antes, oye, pois non vou a participar, pero que formes parte despois o celebres, estés aí con o equipo e dando a volta, pois a verdade que a min non me parece moi normal. É igual que cando, oye, un xogador no Compostela que renunciou a ir á selección española. Pero hai outros que xa daquela fai anos, pois que as medias eran que a bandeira española ao final lle daban a volta ou as cortaban, pois oye, pois non vayas, renuncia, porque tens que participar con todo, porque vas a ir a un campo a enfrentar as dúas aficións, porque unha aplaude a outra lle pita o himno. Anima a túa afición, anima o equipo, pero a min polo tema de, ou únicamente que bueno, que supriman o himno, non sei, tamén pode ser. Blanco. Collen que non poñen o himno. Aquel xogador do Compostela era Nacho. Sí, Nacho renunciou, sí. A ver, pero vamos a ver, ti non podes castigar, Blanco, non podes castigar a un equipo, para min, como controla un equipo que a afición berre ou non berre, ou que respete ou non respete o himno. A ver, digo eu, Bueno, é complicado, pero igual que fan o protocolo cando insultan ou fan o tema pero que tampouco poden, non son responsables os equipos. Que non baile, pois oye, pois é unha protesta, collen e dicen, bueno, pois non se inicia o partido hasta que non acaben os xiñidos. Eso pasa cando insultan ou unha grada a calquer xogador e fan o protocolo pola megafonía. Pero igual, outra cousa, porque teñen que poñer o hino, non o poña. Pero o clube non ten culpa de que un aficionado sexa un antisocial. O que pode tomar o clube decisión que hoxe en día, como falábamos esta mañá fora do programa, hoxe en día, case se pode decir que hai ferramentas, non, para detectar quen foi, case, non digo con precisión de todo, pero sí que hai moitas ferramentas coas redes sociais, cos sistemas electrónicos de vixianza para captar quen foi, quen son os autores, pero sancionar un clube porque tiren algo á grada, por un energúmeno, ou porque un energúmeno diga unha barbaridade, sancionar o clube me parece excesivo. A min, Mira, San Pedro, que é un comentarista de cine excepcional, eu son maior que vos, pero cando eu era chaval e ibas a unha película de barrio, de cine, pero a un cine, resulta que ibas en plan de, pois, con 15, 16 anos para amar bulla e a película te interesaba pouco. Entonces empezabas a dar pataletas ou con das butacas ou no suelo e insultar o acomodador, que daquela había acomodador. Entonces, me acordo sempre que viña o acomodador e botaba toda a fila, non botaba os dous que pegaban as patadas. Mal feito. Mal feito. Esta ben fila feito, toda, pa calle. Sí, pero o acomodador non tiña as ventaxes electrónicas que tiñen os móviles, hoxe que case te identifican. Tiña unha linterna que enfocaba a fila toda e che botaba fora. Pero a linterna xa sabes pa que era, para cando iban a xente que non iba ao cine, que iba a retozar coa parella. A hacer manitas. Claro, a hacer manitas e a botalos fora. A la fila de los bancos. Cando faga o libro San Pedro, que poñas esas anécdotas. Que faga outro, que xa leva varios. O tío. Bueno, podría facer un sobre os meus... as miñas aventuras cando traballei nun cine de exhibición, Memorias de cine, memorias cínicas. Ademais, un cine, o Chaplin aquí, cunha sala X, ou seja que... Xa te dou eu o nome, memorias cínicas. Sí, mira, me lo quedo, gracias. Bueno, sí, va, aquí aforando. Bueno, che deixo escribir o prólogo. Bueno, Blanco, entón, o Madrid pouco vai facer en este partido de Liga, non vai aportar moito seguramente. Madrid, os partidos que lle quedan, vai a cubrir o expediente, ahora ten que tratar de conseguir esa segunda plaza, que non lle quiten. A ten asegurada, non? E logo, bueno, non sei se matemáticamente non, pero bueno, virtualmente sí. O Villarreal ten que xogar o próximo sábado contra o Levante, se supón que vai a gañar e o Madrid vai a perder, entonces xa se mete con 68. Caramba, bueno, non sei, visto así. Pero e logo hai que ver o tema de se vai a seguir apostando polos veteranos, vai meter a xente da canteira, eu penso que sabe sí.
Canteira. Sabe que lle están buscando adestrador ao Madrid, que no Arbeloa non vai a continuar, entonces, pues bueno, eso todo pesa. Eu que faría, porque como levan casi toda a temporada certos xogadores, conforme van pasando as semanas, máis todavía, pensando no Mundial, eu o que faría sería coller Vinicius, Bellingham, Mbappé, todos, que xoguen todo e máis. Non darlles nin un minuto de descanso. Para fastidiarlles o Mundial. E se algún se lesiona, se siente. Que malo. No, é que, pero a ver, é que quen lles paga? Lles paga a selección. Eu creín que ibas a decir, lle dá vacacións a todos esos. No, todo o contrario. Fastidialos, É doble sesión de entrenamento cada día. Para que cheguen esgotados. Que logo sallan ao campo e non fagan nada. Me dá igual, pero polo menos se fastidian. Tanto Mundial e tanta tontería, home. Bueno, a ver en que queda. A miña pregunta é coa que quero rematar ao programa de hoxe. Hasta Ansu Fati quer ir ao Mundial. Que carallo vai ir ao Mundial Ansu Fati? Fala ben. Non digas fácil. A ver, deixo a pregunta aí, a ver que vos parece, unha reflexión rápida, por favor, os dous. Que limpia vai facer o Madrid? A que ten que fichar? A mí me parece que na defensa primeiro, e no medio de campo ten que contratar, para min, liderazgo e veteranía. Vos que propoñedes? Eu digo que levo dicindo meses. 12-13 xogadores fora, igual que vai facer o Manchester United. Bueno, pois en todas as líneas, menos na portería, porque vale, igual Lunin é un momento que se vaya, que se vaya polo seu ben e polo do equipo. Bueno, parece que o Javi Navarro, o rapaz o porteiro do juvenil, que acaba de gañar a Youth League, parando 5 penaltis en 2 partidos. Bueno, din que é o mellor que se viu na canteira blanca dende Casillas. Bueno, o Gallá, vale. Sempre que se di. Ok, perfecto. Menos aí, no resto en todas as líneas, casi un novo por posición. E ti que dis, Blanco? Fai falta. Sí, bueno, eu creo que ten que facer unha limpia. Este equipo está claro que non deu o nivel que se esperaba. Todo depende, lógicamente, do adestrador. Se fala de o seleccionador francés, se fala de Klopp, entonces todo tipo de... por favor, Deschamps. Entonces se fala do entrenador que veña e a clase de xogador que quere. Lógicamente a ese niveles conocen a todos, porque están cansados de ver os equipos en da que non o sigan na Liga. Pois na Champions sabe o que necesita o equipo para min, creo que necesita un centrocampista. Desde que se foi Kroos non deu con a peza esa, está facendo aí funcións Valverde, pero non acompañan os que... E a quen fichas? A Pedri? A quen fichas? A Pedri, dices? No, sí, o digo un pouco así de broma, pero... bueno. Enzo Fernández, McAllister, Vitinha, tes por aí... No, pero a Vitinha non o solta o PSG. Ahora lle queren meter a Gavi tamén a Luis de la Fuente, que está nunha forma impresionante. Entonces, bueno, pero sabe que tanto pero o levará, sí, o levará, como Tchouaméni, que non están dando. Este ano penso que o Madrid donde fallou foi na sala de máquinas, notou man dun montón de xente do filial Arbeloa, lle deu un pouco de resultado Thiago Pitars, pero despois os outros, pois nada, pero que nin Brahim, nin Arda Güler, todos estaban a un nivel por debaixo de que se espera para uns xogadores do Madrid. Depois non conta con Dani Ceballos, debe ser porque está sentado sempre ao lado de Carvajal. Entonces... Oye, pero quedan libre no Depor, Grajera e Stoico. Pois que leve os dous. Queda libre. Lle fan un bon traballo. Eu deixo aí, Que vayan por Compostela. Van logo hai tamén hai como unha pequena encuesta de que non sei que opina aí San Pedro, de si Vinicius sí, Vinicius no, si traspasalo deixalo aí outro ano máis. Vinicius no. Pois mira, eu penso que sí, ¿Ves? Como hai división de opinións. No. E eso que, bueno, nestes últimos meses parece que está un poquillo máis centrado, incluso mete algúns goliños. Bueno, desaparece outros días, como na volta do Valle. Eu a Vinicius o único que lle vexo é o problema que ten actitude ás veces provocativa. É que non me compensa. A min, personalmente, na miña opinión, non me compensa. O único problema que lle vexo ese e que ademais se tropieza na súa posición con Mbappé. Mbappé debería ocupar o lugar de Vinicius e me parece Mbappé fichar un dianteiro centro máis efectivamente, un Benzema. Sí, pero un Murici. Ese é o problema. Eu quero a Murici.
Que dianteiro che quere vir tenda Vinicius e Mbappé? Murici, o do Mallorca. Claro. Non. Sí, o do Mallorca ou do Osasuna tamén. Ese xa é moito máis maior, xa ten 34, 35. No, pero a ver, de verdade, para o Real Madrid pedides con todo o cariño ao xogador. O de Murici, digo, Es que se le é un rematador que se clásico. le ven a Stoico, que o Stoico de media punta lles vai servir. Stoico, mira, por Compostela, ahora que se No, que levalo para Madrid. Por favor. Levádeo para Madrid. Por favor. Digo, no, e Grajera, que tamén... Ainda prefiro o do Barça que con 60 anos. Quen é con 60? Arristo. Que lle manden a Stoico e que nos manden aquí a Cestero e a Pitar. Carallo. Non, que veña Fermín, por favor, Fermín do Barça, madre mía, vaya xogadorazo. Bueno. Vaya Ca mascarilla ou sin ela? Coxo, si ven Coxo, gana a Liga. Un sombreiro cordobés. Ascenden a primeira con el solo, vamos, a de huevo. Lle pongo ese chaval un coraje, unhas ganas, sí. E aparte da calidad que ten. Que a mí me parece mellor que Gavi, bastante mellor. No, Gavi é moi bo. É que Lamine Yamal, xo digo así, claro. No, cuidado, Lamine Yamal. Sin cuidado ningún, A ver que o di Blanco. A mí Yamal eu me quedo parece... con Fermín. Eu para o meu equipo quero Fermín. Eu tamén, pero a mí Yamal me parece un xogador que pode chegar ao nivel de Messi. Ten lo que pasa que o vexo moi arrogante. Que va. Está mal asesorado. Pero ya está pasando un pouco É outro Vinicius, outro Neymar da vida. Para min está pasando de Vinicius, ten xa que moito demasiado protagonismo, sí. Entonces eso está perdendo, pero bueno, é un pouco tamén o entorno familiar é o que está perjudicando. Non lle axuda. O entorno familiar e o resto do entorno, é dicir, totalmente aparte que tóxico. Tamén os propios medios o endiosaron enseguida. E cando comete un desliz tamén son demasiado rixos, decir, bueno, se está contando co que é a vida. E ese rapaz non sei se o vai a digerir todo ben. Me parece que o está digerindo mal. Pero bueno, a mí me parece que ten unha calidade e últimamente, nos últimos 8 ou 10 partidos, está dando unhas mostras demasiado sobrado, pero que se ve que ten calidade. Me recorda moito a Messi, sin esa punta velocidade, pero esa calidade, cuidado, Ten que volver a nacer 4 veces para ser. Bueno, non estou tan de acordo. É un gran xogador, pero lle falta moito, logo lle falta, o sea, Messi non montaba xa con esa edad. Claro, lle falta humildade, claro. máis desapercibido, este está todos os días nos medios. Cando non é a nai o pai, se non baixa a nai ao vestuario cando se lesiona, o sea, sempre todos os días son noticias de Lamine, que non pode estar todos os días aí nos medios, ten que centrarse en xogar e pasar. Imagínate ese chaval, bueno, Fermín que decía antes, ten unha calidade, non chega ao mellor, pero ten unha calidade grandísima e está amosando un nivel de compromiso e de madurez tremenda. Me parece que non se terá un ano ou dous máis ca outro, non? Bueno, ollo que Fermín para min ten que ir á selección. Irá. A mí me parece. Sí, seguro que vai, home. Bueno, a ver en que queda. Falamos a semana que ven máis de fútbol, se vos parece. Sí, perfecto. Porque xa o partido temos aí o venres, hai que o lunes a ver que resultados se deron, a ver se volva outra vez o Depor a segunda posición e non ten que andar dependendo do Almería, ainda que vexo moi forte ao Almería, sí. A verdade é que a semana que ven, ou esta semana, mellor dito, non hai, digamos, enfrentamentos directos. O Almería se enfrenta ao Mirandés que vai a merendar. Sí, home, xa te digo, todos os de arriba menos o Depor se merendan os rivais, menos nós. Non sei por qué. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, grazas. Un placer. Unha aperta. Eso.